a miña intervención e a de Silvia van ir nese sentido de fornecervos de algúns argumentos, de algúnas explicacións para que teñades tamén a posibilidade de, de trasladalos no debate coas compañeiras e cos compañeiros nas vosas empresas nos diferentes centros de traballo. En primeiro lugar, hai que dizer que estamos nun debate trampa, é un debate entrampado e entrampado a mantenta, non? Un debate que se monta por parte do poder político, por parte neste caso dun goberno do Partido Popular, con base nunha sistemática repetición de falsedades que o único que pretenden é confundirnos, non? Falsedades que pivotan basicamente en dúas grandes ideas, que son, en primeiro lugar, que se trata só dun debate técnico, cousa que é falsa, e en segundo lugar, que eh, a clave é a presunta insostibilidade do sistema público de do sistema público de pensións En primeiro lugar, habería que preguntarse que son en realidad as pensións para entendermos por que se atacan con tanta vehemencia. En inda que pareza mentira, as pensións son salario. Son salario diferido, son un salario indirecto, na medida en que son unha retribución que está diseñada para asegurar a subsistencia material da clase traballadora para além do período biolóxico no que estamos en idade e con capacidade de poder desenvolver unha actividade laboral. E da mesma maneira que o capital está a disputarnos diariamente o noso salario, e agora disputa tamén as nosas pensións presentes, por vez primeira, mas tamén futuras. Dicía que aquí hai unha serie de trampas, unha serie de falsidades a respecto de por que é necesario reformar a peor as pensións. No? E o primeiro que hai que dizer é que as pensións non dependen do número de persoas que as cobren, nin tan sequera do que estas persoas poidan chegar a vivir. Digo, porque escuitamos mesmo argumentos que afirman que vivimos demasiado. No? Ese, ese non é o problema. De que dependen en realidad as pensións? En primeiro lugar, dos eh, Impostos das cotizacións que paga formalmente o empresariado. E digo formalmente porque non debemos perder de vista que todo a, toda a riqueza do capital provén do noso traballo. Por tanto, xa hai unha parte que nos adicionamos únicamente formalmente a transfiren eles en forma de cotización. En segundo lugar, e fundamentalmente, do que achegamos a clase traballadora a través das diferentes eh, cotizacións. E podería engadirse unha terceira, que no caso do sistema español non se dá polas súas características de ser un sistema baseado nun, nun, modelo de cotización, que sería achegas complementarias provintes do propio Estado a partir tamén dos impostos que casi exclusivamente pagamos a clase traballadora. A maiores deses dous niveis e desa terceira posibilidade, hai tres factores engadidos que habitualmente se obvian, que habitualmente se esquecen. En primeiro lugar, as pensións tamén dependen do nivel de emprego. Can, na medida en que é o número de cotizantes en activo, a que financia, en grande medida, o sistema, para que vos fagades unha idea. Oxe, somos das 6 millóns de cotizantes en activo no conxunto do Estado español, a xe os que estamos a financiar as pensións de 9 millóns aproximadamente de pensionistas. E inda que ese dato podría levarnos a concluir que eso non é sostível, o certo é que a tamén, aí ben pouco, e mesmo con cifras de desemprego, e desto tamén falará Silvia, moi elevadas, este sistema, con esta proporción de 16 millóns a 9, era non só sostível, senón que estivo xenerando beneficios durante case unha década. Entón, o problema non será só, insisto, o número de beneficiarias. Hai un segundo factor engadido que é o da productividade, non? porque non se trata só de canto cotizamos, senón de que hoxe sabemos que conforme se foron mellorando determinados procesos productivos producimos máis valor, xeramos máis riqueza co mesmo traballo e polo tanto eso é tamén unha variable que debemos ter en conta producimos máis bens e máis servizos se xenera polo tanto máis riqueza e en terceiro lugar o nivel salarial o que cobramos. Si se empobrecen, si seguimos a empobrecer os salarios, de facto que estamos a empobrecer son tamén as cotizacións ao sistema público de pensións e, polo tanto, a minorar os ingresos, e iso si pon en xaque o sistema público de pensións. As pensións non foron un regalo, foron unha conquista histórica das loitas obreiras, que, entre outras cuestións, estiveron empurradas pola existencia dun bloque de países socialistas que, desde o inicio, quixeron sempre, como unha condición fundamental, garantir o dereito a unha vellez digna a quen dedica toda a súa vida a traballar. Pero que sí que non podemos perder de vista, e algo se apuntaba en algunhas intervencións que se facía agora, é que no marco deste sistema, no marco do capitalismo, ninguna conquista social É inviolável, ninguna conquista social é permanente. Todo está en disputa. A pesar de que o teñamos conseguido, como estamos a ver no marco desta crise, todo está en disputa e, polo tanto, todo está en discusión e todo van a tentar arrebatarnos todo, literalmente todo. As pensións públicas, a idea é que non están en perigo por seren insostíveis, por máis que o repita, por máis que insistan nesa idea falsa. Non están, dicía, por un excesivo número de persoas beneficiarias, nin tampouco polas súas cuantías, do que cobran as nosas e os nosos pensionistas, e sobre eso falarei un pouco máis tarde. As pensións públicas están ameazadas pola clase dominante, que en ameaza o sistema público de pensións é o capital. Por lo tanto, non é un problema técnico, non é un problema de matemáticas, é un problema político, é un problema de vontade, é un problema de correlación de forzas. Entendendo a correlación de forzas, na clave de a que intereses sirve cada forza política ou cada goberno en cada momento. Hai os intereses de que clase se está a servir cando se propoñen estas medidas. E, polo tanto, estamos nun conflicto ou das pensións, nunha batalla a das pensións que debemos inserir con total clareza no marco da loita de clases, da que temos falado insistentemente en diferentes asambleas, no confronto entre os intereses dunha poderosa minoría que non se explota e os intereses que son ben outros dunha maioría explotada e cada vez máis empobrecida O ataque ás pensións non é tampouco novo Iníciase basicamente para ello a ofensiva neoliberal coa entrada de determinadas figuras como é Reagan, Thatcher a etapa de Pinochet, que tamén é un dos grandes eh, defensores dese paradigma neoliberal e se agudiza xa a partir dos fi de finais dos 90 Que pretendía, en principio, o capital que pretendía en inicio a clase dominante. De entrada, o seu obxectivo era privatizar totalmente e no menor tempo posible a totalidade dos sistemas públicos de pensións que existían nesa altura para colocar o aforro da clase traballadora ao servizo da especulación financieira e dizer, ao seu servizo como clase. Porén, a resistencia popular a nosa capacidade de resposta en termos políticos, en termos sociais e en termos sindicais, puxeron dificultades que os levaron a, de entrada, ralentizar, eh? enlentecer, facer máis gradual ese ataque e, polo tanto, modificar parcialmente a súa estrategia. Así se explica que hai case 20 anos, no ano 1994, o Fondo Monetario Internacional fixera públicas cales eran as claves por onde iba a ir desde ese momento e até hoxe o ataque ás pensións. Trátase de únicamente garantir unha pensión mínima, no sentido máis estricto do mínimo, dende dende o dende un sistema público únicamente, literalmente, rezaba o informe para aliviar a pobreza na vellez e esas pensións mínimas que só servirán para aliviar a pobreza, pero non para resolvela, nin, para, nin tan sequer para garantir o sustento material e a supervivencia das, das persoas traballadoras que en idade de jubilación, se iban a complementar con pensións privadas baseadas nun sistema de capitalización individual. Ese ataque ten unha estrategia clara, non? En primeiro lugar, poñer en cuestión, como veño dicindo, a viabilidade do sistema público de pensións e ao servizo desa estrategia se foron desenvolvendo diferentes reformas das pensións das que vos vai falar Silvia de maneira máis demorada, pero que todas cadraban en eh, actuar en base a cinco eixos. Unha, reducir progresivamente o, o importe das pensións, facelas máis pequenas, empobrecelas. Segundo, a modificación dos sistemas de cálculo, aumentando os anos que son necesarios cotizar para percibila e tamén aumentando o período para calcular cal vai ser o importe que finalmente vamos percibir. En terceiro lugar, o atraso sistemático continuado da idade de xubilación e aí hai un umbral que está aí presente que que o objetivo máis inmediato xa non son manter os 67, senón avantar cara aos 70 ou alén dos 70 anos. E ao tempo, ao tempo de todas estas cuestións que perxudicaban gravemente a clase traballadora, eso sí, despregar todo tipo de vantaxes fiscais para os fondos privados, para que todas e todos suscribamos na medida do posible fondos privados. Estas reformas, estes criterios que dicen querer asegurar a viabilidade, o que provocan en troca é aumentar a súa inviabilidade. Baixo a excusa de que o sistema non é viável, o que queren é non facelo, Viable. E iso eh, se fai ao reducir os ingresos e ao instalar socialmente a idea de que as pensións públicas non son aguantáveis, están en crise e non, non las podemos permitir, que é unha idea, un mantra, unha consigna que repiten eh, sucesivamente. A, e, a todo isto eh, se foron engadindo, e estou certo de que xe si le falará tamén desto, sucesivas vagas cada ano, asistimos a novas predicións catastrofistas que nos dicen que nos 90, finais dos 90, nos anos 2000, nos ano, no ano 2010 e agora falamos do ano 2020, o sistema público de pensións vai fallar, vai quebrar. Predicións catastrofistas elaboradas ou recollidas en informes presuntamente técnicos, elaborados por economistas ao servizo do capital, economistas pagados e financiados en nómina do grande da grande banca privada que é a máis interesada en que o sistema público de pensións non funcione repítense, como in, o inicio, un e mil veces determinados argumentos que son aparentemente razoáveis. O peor non é que nos mintan descaradamente, sino que tentan confundirnos con medias verdades. Por exemplo, que ao nivel de, co, en base ao nivel demográfico o previsible é que haxa cada vez máis número de persoas jubiladas e menos cotizantes en activo, que a idea de incorporación ao traballo de feito xa é cada vez máis tardía, etcétera. Pero se si ve deseo final envolver con medias verdades, con, insisto, argumentos aparentemente razoáveis, cuestión que o único que queren é defender a necesidade, queren allanar o terreo, queren facilitar o avance das propostas que o que pretenden é acabar co sistema público de pensións. Mais, que pretende este ataque? Que pretende o capital con esta ofensiva contra o sistema público de pensións? Bueno, en primeiro lugar, furtarnos aínda máis salario. Se ¿no? si dicía ao inicio que as pensións públicas son unha forma de salario indirecto, diferido, dende logo a privatización dos plans de pensións non é outra cousa que un mecanismo máis para transferir rendas de traballo a rendas de capital, para transferir a riqueza que xeramos con o traballo, coa nosa forza de traballo, en beneficios e en lucro privado para o grande capital. Pensade que a Seguridade Social no Estado Español o volume que significan as pensións atinxe alrededor de 110.000 millóns de euros. Eso o que se recada ao ano eh, no estado español en concepto de cotizacións para capitalizar ese sistema público de pensións. Ese é o volume do negocio que queren que xestione a banca. Ese é o volume de recursos do que se queren apropiar para seguir a lucrarse aínda máis do que xa están a facer. Pensade tamén que os plans privados de pensións a nivel eh, internacional, a nivel mundial, mobilizan alrededor de 12,7 billóns de euros a nivel que, o que equivale a un tercio case do PIB, do Producto Interior Bruto, de todo o que se produce no planeta. Casi un tercio é o que representan eses plans privados de pensións. Porén, no Estado español, até o momento, eses plans non estaban ainda suficientemente implantados e se no da, dos países da OCDE o, os plans de pensión representan máis menos o 75% do PIB deses países, no Estado español, afortunadamente, estábamos nun nivel 10 veces inferior os plans privados de pensións no noso Estado estaban por baixo do 8%, alrededor do 7,5%, en troca de 75% que hai nos países do CDE, que son o modelo que se quere seguir tamén aquí. Na Unión Europea, na UE 227, a clase traballadora o resto, o, aquelse traballada dos, dos países que integran, destinan en promedio un 10% dos seus ingresos a capitalizar plans privados. No Estado español até o momento era só o 3%. Por lo tanto, hai unha marxe moi zumenta, unha marxe moi interesante para o lucro do capital que é o que explica que se este a atacar desta maneira a nosa, a, o, o sistema público de pensións para furtarnos, insisto, unha maior porción dos nosos xa miserentos salarios fortarnos ainda máis salario, mas tamén aumentar a man de obra de reserva. Porque na medida en que se atrase a idade de xubilación, na medida en que se eh, poñan maiores trabas ao acceso ás pensións públicas, en que se debiliten as súas cuantías, en que nos poñan cada vez máis antrancos, o certo é que iso acaba favorecendo unha maior precarización das condicións laborais e o um maior empobrecemento do conxunto de salarios, de subsidios e de pensións. De que maneira? De unha maneira moi sinxela, devolvendo os xubilados ao mercado laboral, colocando as persoas que xa deberan estar, por pura justiza social, en idade de retiro, devolvéndolas ao mercado laboral de maneira forzosa, colocando esa idade nos 67 ou nos 70 anos, esa, esa incorporación, esa reincorporación ao mercado de traballo, tira para baixo os salarios, tira para baixo as condicións laborais. E é moi sinxelo de entender, da mesma maneira, que o conforme aumentou o desemprego, a taxa de desemprego, vimos como se foron precarizando en maior medida as condicións laborais e de salario. Canta máis xente este sin traballo, máis fácil de o capital obrigarnos a traballar por menos. Ines, esa lógica tamén está presente neste debate. Tamén sirve para debilitar, en relación a isto, a nosa capacidade de resposta. O comentaba moi ben Serafín hai un momento. Somos menos delegados nesta asamblea porque somos menos pero tamén vemos como hai unha grande cantidad de compañeres e compañeros que nos estiveron acompañando durante anos en procesos movilizadores que hoxe non o poden facer ou non están en condicións de facelo porque están buscándose o pan, basicamente. E nese sentido, canto máis medo, cantas máis dificultades, dende logo, maiores dificultades temos nos tamén como clase para responder. Por eso, a taxa de desemprego é o argumento co que se nos golpea porque queren que teñamos medo de perder o traballo, porque queren que teñamos un maior medo a contestar para que deixemos de facelo. Hai tamén outra finalidade que é restringir ao mínimo a redistribución da riqueza. O sistema público de pensións que hai no Estado español é un sistema, dicimos, de reparto, un sistema de solidaridade interxeracional na medida en que os, as persoas que somos cotizantes en activo somos quen está a financiar as pensións de quen hoxe as están cobrar. As nosas cotizacións que se nos descontan da nómina non van a ningún tipo de fondo en principio, sino que sirven fundamentalmente para seren transferidas mensualmente as pensións que cobran as nosas e os nosos xubilados. E cando cheguemos, nos, si sí que chegamos a estar en idade de xubilación, outros farán o que xe nos estivemos facendo. Non? Entón, cambiando esas regras de xogo, tamén se dificulta esa redistribución da riqueza, esa eh, medida para favorecer unha maior igualdade e se desprotexe aínda máis aos sectores de rendas máis baixas, porque poderá suscribirse un plan de pensións que enteña a capacidade de aforro. E hoxe, a imensa maioría, non temos capacidade xa non de aforrar, senón que temos o máis do 70% da clase traballadora serias dificultades para facer fronte aos gastos correntes de cada mes. Como vimos capitalizar un plan de pensións privado se apenas somos quen de facer fronte aos nosos gastos mensuais? xa para ir concluindo, a clave frente a isto é tamén enunciar unha alternativa fronte a este ataque. No? Primeiro entendendo que a unha saída de clase favorável aos intereses da nosa clase a crise debe partir de entender como un todo, como un conxunto, o problema da falta de emprego, o ataque ás pensións A, a, o ataque aos salarios e a precarización das condicións de traballo. Todos son facetas, todos son batallas nunha mesma ofensiva contra a maioría social. Dicía ao principio que ningunha conquista social é inviolável nin permanente neste sistema. Mas tampouco ningún recorte de dereitos, ningunha agresión é inevitável, e o apuntaba agora cun exemplo o compañeiro Vieito vai depender basicamente da nosa capacidade de acción e de resposta, de que sexamos capaces de sumar máis conciencia organizada e de alargar tamén a movilización como unha expresión de resposta de loita. Pero tamén é importante que evitemos caer nunha trampa a que tamén se nos quere conducir que ha de dar as cousas xa por perdidas, non? ou de converter en obxectivo último oxe o que hai nada non era, tam, era algo contra o que estábamos a loitar. E dizer, en colocar, manter a, o actual estatus as, actuais as actuais condicións hiperprecarias como un objetivo. Non? Aquí non se trata de defender que quedármonos como estamos, inda que efectivamente é ben mellor que, que non se empobrezan máis, sino seguirmos a exixir eh, aquelo que consideramos xusto. Por eso debemos enfrontar a alternativa este ataque do capital cunha alternativa da clase traballadora para a clase traballadora. Non basta con que denunciemos o que nos fan, non basta con que nos poñamos nunha posición estritamente defensiva, inda que é certo que o xixe o momento. Temos que colocar as nosas lexítimas aspiracións e compartilas co resto da nosa clase. Pensade, e isto é unha idea fundamental, que o horizonte polo que debemos loitar, non pode ser en ningún caso que nos deixen de joder. Ese non pode ser só o horizonte, sino que debemos avanzar nunha liña moito máis, moito máis avanzada, insisto, afirmando as nosas alternativas a favor dunha saída da crise favorável a nós, favorável a maioría. E hai reivindicacións, esta xa é a parte final, xa lle paso a Silvia, que son importante que non perdamos de vista xubilarse antes como unha maneira de que poida traballar máis xente traballarmos menos para que traballen máis non nos 67 como hoxe sino como mínimo nos 65 ou antes porque dende logo que non ten ningún sentido é que cunha taxa de desemprego juvenil de máis do 50% se este atrasando a idade de xubilación ninguna pensión por baixo do salario mínimo hoxe no Estado Español son maioría as pensionistas e os pensionistas que cobran por baixo do salario mínimo en Galiza Ainda máis, subir ese salario mínimo, apostar por un sistema de pensións públicas que este garantido non só por cotizacións sociais da clase traballadora e cotización patronal, senón tamén complementadas polos orzamentos xerais se é necesario. Pero como pode ser que haxa cartos para financiar armamento, para financiar a igrexa, para financiar a corona e non teñamos cartos para asegurar o dereito a unha pensión digna cos nosos impostos? Como pode ser? E, polo tanto... porque non é un problema de que non haxa cartos, é un problema de quen os ten e como reparte, ¿verdad? e nós temos que insistir nesas claves. Defender tamén a nacionalización do sistema financiero, para que se lle acabe o negocio, para que deixen de ver as nosas pensións, os nosos subsidios, ou os nosos salarios únicamente con unha fonte de lucro privado, e, en último lugar, mellorar tamén a atención á poboación maior e a atención á dependencia, que, por outra banda, sería tamén unha moi interesante eh, fonte de empregos. isto é Unha batalla máis, nunha guerra de clase. Aqui o noso objetivo debe ser disputar o poder, porque o poder é o instrumento que nos vai permitir que, que unha minoría poderosa deixe de explotar a maioría. Sabemos, eu creo que todas e todos, da dificultade da tarefa, mas tamén sabemos algo que eu creo que nos vai mover e nos vai seguir a mover eh, de aquí en diante ou gañamos ou acabamos sometidos a escravitude en sentido literal. Oxe, a discusión é ou eles ou nós e, polo tanto, o que debemos seguir a facer é aumentar a conciencia, aumentar o nivel de organización desa conciencia. Temos que sumar cada vez máis compañeras e compañeros a nosa central sindical e máis, máis organización, máis movilización e, como dicía Serafín, tamén teremos que é, a compaxinar, radicalizar a resposta conforme se radicaliza a agresión. Nada máis.